As crónicas do Sochantre, Álvaro Cunqueiro, edición terceira de Galaxia. Bretaña é unha terra moi apenada pola banda do mar, namentras por onde se apega a Francia ábresen longas chairas, estreitas valiñas e ledos outeiros. É terra moi viciosa de camiños, porque nela, amén da xente natural de sobremundo, andan doados e moi alertantes pasaxeiros, xentes das soterradas alamedas, difuntos vespertinos, pantasmas, hostes cabaleiras, ánimas remitíndose de obrigas, e as máis delas, xentes pasadas ás que algunha peta non deixa sosego. Léixanas os ventos e as noites polos innúmeros camiños, deica non quede delas máis que un alento frío. A imaxe derradeira que de Bretaña se apousa nun é a dunha vella acendendo os candís de ferro dun calvario de pedra, nas aforas dunha murada vila, á hora de entre lusco e fusco. Choviña un algo, pasa un vento asubiante que mata as febles luceciñas. A vella santíguase e reza un painoso pola alma do finado señor vizconde de Cloemel, que acaba de pasar a cabalo. Os vivos en Bretaña coñecen se os aires que corren son difuntos ou non, e quítanlle o sombreiro a unha brisa de maio, porque aduviñan que é a fermosa Ana de Kronborg que pasa sorrindo por entre as ponlas verdas das abidueiras. Mozos hai que se enamoran dun aer.